A Pobra volverá a celebrar as xornadas Muller e Ciencia, que chegan este ano á súa 11ª edición. Será a vindeira semana, do 9 ao 13, con diversas actividades. Unha das máis destacadas será a charla que terá lugar o día 11, coincidindo ademais co propio Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia, a cargo da matemática da Universidade de Santiago de Compostela e divulgadora científica Elena Vázquez Abal, que será retransmitida en liña. Tenemos unha ponencia, este ano farase de maneira online, teremos este formato para facilitar o acceso dende calquera lugar, parecenos que pode ser moi cómodo porque calquera poderá acceder dende o seu móvil ou dende o seu ordenador. Ademais, terán a opción, a través dun enlace, de poder participar activamente nesa videoconferencia ou, se o prefiren, simplemente vela dende a nosa canle de YouTube. Esa ponencia quedará gravada e estará a disposición de toda calquera persoa que queira desfrutar dela en calquera momento. Durante toda a semana desenvolveránse tamén outras actividades dirixidas a escolares. Para a semana do 9 ao 13 de febreiro, un contaconto interpretado con Moni Creques que van a chegar ás máis pequenas e pequenos a vida e investigacións, por un lado, da primatóloga Jane Goodall e, polo outro, a vida da muller pioneira Xoaquina García, denominada a Jaxola. Esta muller, orixinaria do Porto do Son, é inventora do material hidrófugo que elaborou o primeiro traxe de augas confeccionado con liño e aceite. Un material que impermeable que foi deseñado para protexer a saúde dos mariñeiros e o pai da propia Xoaquina García, que ian traballar ao mar e que enfermaban de forma habitual. Despois, para a primaria, tamén na semana do 9 ao 13 de febreiro, o alumnado de cuarto de primaria, ademais de facer actividades que visibilicen a figura de Xoaquina García e do seu método científico, queremos enfocar estas xornadas a obradoiros prácticos cos que nenas e nenos poidan experimentar por si mesmas e teñan a posibilidade de facer ciencia en primeira persoa. Temos preparado uns experimentos sinxelos baseados en electricidade estática, densidade de líquidos ou tamén en reaccións químicas básicas.